A ver, o bocadillo enteiro. Enteiro, enteiro, enteiro. Acúsate, galo barallocas, por non levar cubrebocas. Cubrebocas, cubrebocas, cubrebocas. Acúsate, galo. Saeta, non saeta. Chaqueta, chaqueta, chaqueta. Acúsate, galo. Acúsate, galo, perdón, por non facer a meditación. Meditación, meditación, meditación. Rematadas as elevacións de terceiro, este tribunal chama a continuación aos abogados de prisión. Magistrados bulireiros, podedes comezar. O galo come moito alpiste, e se fan para algo máis xa non resiste. O galo non é un lareta, xa que quitou un segundo a chaqueta. O galo non é parvou, quitou a mascarilla nun ricó. E que culpa ten o galo se é moi inquieto e non aguanta sentado?